Godello ou a Mencía de Vilamartín de Valdeorras estánse convertindo en grandes referentes a nivel global. A calidade que teñen está gañando peso entre os expertos de todo o mundo. Os nosos viños son os millores embaixadores que temos. E máis, nestes intros vou a contarvos unha pequena anécdota que me pasou hai anos en Logroño. E por la miña condición de atleta, pois invitáronme a unhas xornadas que había durante 3 días. E un dos actos que tiñamos que facer ali pois era unha cata de viños. Entonces, cando chegou o probar un viño blanco da zona, o sumiller díxonos que nos parecía. Todos empezaron a poñer pois moi boas caras e decían que a calidade dese viño era excepcional. E cando chegou a preguntarme a min, eu puxenlle unha cara un pouco rarunda e diceme, que pacha, que non che gusta? E díxenlle, a ver, sin desmerecer o viño da Rioxa, sin desmerecer este blanquiño que nos puxéchedes, pero como o Godello denominación de orixen non me vai a decir que este viño é millor. Entonces o sumiller tuvo que reconocer delante de todo o mundo que o viño de Valdeorras, o Godello en concreto, sí que era verdade que era un viño dunha alta calidade e que eu tiña razón.